A Garda Civil investiga unha muller incidente como presunta implicada nun delito contra a seguridade vial ou conducir sen posuir a licencia correspondente. O subsector de tráfico da Garda Civil de A Coruña remitiu a autoridade judicial o caso dunha conductora de 23 anos presuntamente implicada nun delito contra a seguridade vial ao circular en varias ocasións sen permiso de conducir. Os feitos tibrann lugar o 15 de abril cando as xentes do destacamento de tráfico de Santiago interceptaron a conductora. O feito cobrou maior relevancia xa que a persoa implicada compadecerá no xulgado de padrón esa mesma mañá por infracción similar nas estradas do Barbanza. Os axentes ordearon a conductora que detivera o vehículo, sen embargo, esta optou por acelerar e tentar fuxir da acción da xustiza. Ante esta acción, tivo lugar unha persecución polas estradas de Padrón e Dodro, ata que finalmente detivo o vehículo e tentou escapar a pé. Ainda que a tentativa foi en vano xa que caeu nun arroyo. tivo que ser rescatada pola patrulla e posta novamente baixo investigación xudicial. Ademais de novas dilixencias xudiciais, a conductora foi denunciada por conducción temeraria e a someterse ao control de detección de drogas deu positivo en THC, a espera das probas do laboratorio. En caso de reincidencia, a conductora podería enfrontarse a penas de prisión de entre 3 e 6 meses, multas de 12 a 24 meses e traballos en beneficio da comunidade de 31 a 90 días.